Os alcaldes de Boiro, A Pobra e Rianxo mantiveron unha xuntanza coa equipa formativa do Plan Integrado de Emprego que promoven os 3 concellos de xeito conxunto. Na actualidade está en marcha o proceso selectivo das 100 alumnas que se incorporarán ao programa dirixido exclusivamente a mulleres. A Xunta de Galicia nos acaba de conceder aos 3 concellos o programa integral de emprego, onde vamos a formar a 100 persoas en formación transversal acorde aos sectores productivos da comarca. Esta sería xa a 5ª edición e este ano estamos indo aos 3 concellos da man, e a verdade é que os porcentajes de inserción da xente que se está formando neste centro é moi grande. Neste caso volvemos a pedir mulleres, que decir, vamos a formar a 100 mulleres e en formación, como dicía antes, en sectores productivos da nosa comarca, non? Destaca o alto nivel de inserción xa acadado en anteriores anos, posto que a formación defínese en función das necesidades dos sectores productivos da comarca, que demandan profesionais cualificados. Nesta 5ª edición impartiránse módulos formativos en envasado, acondicionado e embalaxe de produtos alimentarios, elaboración de pezas cárnicas, sistemas e procesos logísticos, marketing online, cociña, atención ao cliente, restauración ou preparación de produtos do mar. Acaban de incorporarse onte o profesorado, ora están ca selección do persoal, do alumnado. Unha vez que teñan o alumnado e visitan as empresas, empezarán xa a darlle forma a que tipo de formación van a realizar, non? A verdade é que ese é o secreto, teñen que ir facendo formación acorde aos sectores productivos, por iso temos ese porcentaje de inserción tan alto. As alumnas percibirán unha bolsa de asistencia de 10 euros por día e realizarán prácticas en empresas. As interesadas en participar deben estar inscritas como demandantes de emprego na oficina de emprego e solicitar a asignación do Código 930.